Benvidos a un novo programa de Irmandade de TV. No programa de hoxe imos estar na primeira parte con Xosé Manuel Beiras de Anova, con Xavier Vence do Bloque Nacionista Galego, con Rafael Cuña de Compromiso por Galicia e con Carlos Morais de Nosu Pena. Na segunda parte estaremos coa Asociación Juvenis que este ano tiña a convocatoria conxunta pola independencia o día 24 de xullo. O programa de hoxe enmarcámolo pois, a, pouca, a poucos días, a poucas datas do, do Día da Patria, nun contexto xeral do Estado español, vénse dicindo desde a dereita, desde a dereita á esquerda, desde o centralismo ao soberanismo, nun momento político marcado polo desgaste do Estado español, un desgaste tanto da monarquía, tanto dos dous grandes partidos dinásticos, dos partidos chamados a gobernar, graves problemas identitarios e territoriais e unha corrupción absolutamente xeralizada, polo tanto, estamos nun momento de, de grave desgaste. Por outra banda, nestes programas, ao longo do que están sendo os primeiros programas de Irmandade TV, vimos tratando temas como a, o que foi a desaparición das caixas, a liquidación das caixas, a megaminería, a situación dos medios de comunicación en galego. No último programa analizábamos o que está sendo tamén a crise industrial do país, cun retroceso de máis do doble da economía galega. En definitiva, O país eh, ten moitísimas dificultades e por eso hoxe queríamos ter aquí os eh, diversos voceiros para falar de solucións, de solucións políticas que precisa o noso país. Así que, benvidos a este novo programa de Irmandade TV. Pois pues no programa de hoxe está con nós Xavier Vence, portavoz do Bloque Nación Este Galego, benvido Xavier, xa por segunda vez a este programa de Irmandade de TV. Moito obrigado polo convite, é un placer. Está tamén con nós José Manuel Beiras, poteiro da Nova, benvido Xos Manuel. Pois que vos vaya moi ben, me gustou moi contento de estar aquí. Pois pues nada, niso estamos. Tamén está con nós Carlos Morais, membro do NSUP, secretario xeral de Primeira Línea. Benvido, Carlos. Obrigado, Aurelio. Grandes éxitos para esta televisión. Muito obrigado. E finalmente, acompáñanos tamén por segunda vez igual que, que Xavier, Rafael Cuiña de Compromiso por Galicia. Bendito, Rafael. Obrigado, tan mal non o faría a primeira vez. Non? Para, non. <laughs> Para que estar a la segunda. Volver. Bueno, comentábamos agora na, na presentación, pois un pouco debullábamos de por riba o que, está, o que é a situación actual do Estado español con varios frentes abertos. Eh, os estades aquí, catro organizacións catro organizacións diferentes, polo tanto, podemos falar de que o nacionalismo, pois, nestes momentos, se atopase dividido en diferentes organizacións. a primeira cuestión que vos querería plantexar para, para arrancar é se credes que o nacionalismo debe tomar algún tipo de decisión, debe mudar o rumo, debe de haber acordos entre as diferentes organizacións para recuperar eficacia e, e abordar todas esas problemáticas que están en riba da mesa, que son moitas, non? é certo que temos unha maioría do Partido Popular en Madrid e en Santiago, é, eso é certo, é un dato que está enriba da mesa, pero tamén é, un pouco cales son as solucións políticas que, que queremos plantexarlle ao, a sociedade galega para, para darlle unha solución ao que desde moitos sectores se está calificando como un fin de régime. Non? Xavier, por comenzar por ti, non? vamos un pouco para todos, para os catro. Bueno, pues efectivamente estamos nunha situación que eu creo que é realmente crítica, non? De hai moitos anos que non vivimos unha situación na que se combine de xeito tan tan profundo unha unha crise económica e social eh que está levando por diante toda a economía produtiva do país e eh, todas as conquistas sociais, os dereitos sociais conquistados durante de, décadas e ao mesmo tempo unha crise da arquitectura institucional do Estado español saído da, da, da transición, da reforma política. Non? E, e, entón, nese sentido, estamos vivindo, sin dúbida, un período excepcional. Non? Excepcional donde estamos vendo como digamos, o, o réximen político está eh, facendo augas con unha situación de, de podremia de todas as institucións claves do, do Estado central, vemos o resultado eh, dese proceso de recentralización que están eh, auspiciando os poderes económicos e, e, políticos madrileños, vemos que eso se está levando por diante moitas conquistas e moitas incluso esperanzas que tiña moita xente de irse dotando progresivamente de cuotas eh, progresivas e significativas de, de autogoverno. Non? Entón, estamos nunha situación que require, sin dúbida, dunha resposta do nacionalismo contundente, e non só do nacionalismo, sino que eu creo que da, da, da poboación, do país, eh, do povo en xeral, porque son as conquistas de todos as que se están levando por diante. Non? Entón, nese sentido, nós creemos que é necesario, eh, primeiro, reforzar eh o polo de resposta a todas estas agresións, tanto no que ten que ver do eixo eh político económico como desde o eixo do do que significa a erosión da nosa eh, da nosa do noso autogoverno, non? Eh e cremos que é necesario sumar forzas, sumar forzas con un proxecto claro que identifique ben as raíces dos problemas, que eu creo que é claramente o fracaso definitivo do modelo neoliberal e a amenaza centralista e por iso o BNG ven apostando por a necesidade de, de sumar forzas ao redor dun polo claramente eh, radical na, nas solucións políticas, eh, de política económica e de política social, e tamén de radicalización da alternativa soberanista, porque creemos que é realmente o, o espazo no que pode haber unha solución para esa, eh, a, de, esa batalla eh, sin dúbida, moi, moi potente que está alargando o centralismo. Non? Por lo tanto, eu creo que é o momento de sumar forzas, pero ao redor dun proxecto que teña claro cales son os seus elementos claves e as súas guías eh, fundamentais. Non? Despois entraremos máis a fondo neses elementos. Xosé Manuel. Bueno, eu creo que non se pode dicir que o nacionalismo galego está dividido sino que o que está diversificada a súa expresión política organizada. Non? Porque o nacionalismo galego non somos nós nin os dirigentes, nin os cadros das organizacións políticas nacionalistas. O nacionalismo é un fenómeno que está na sociedade, unha cidadanía que asuma identidade como nación, como povo, e que aspira a exercer como suxeto político soberano. Non? E o que ocorre é que estamos nunha etapa en que eh, bueno, pois a propia conxuntura histórica e a dinámica entre, da dialética entre o, o aparato do Estado, e a base cívica, a sociedade. E, polo tanto, aí o que son os partidos políticos como pontes, pois unha etapa diferente da que se viveu entre finais dos anos 80 e comenzos dos 2000, onde é un deseño frontista moi original, moi peculiar, moi imaginativo e moi precursor de formulacións que fixeron, por exemplo, a Latinoamérica con posterioridade a raíz da eclosión dos movimentos sociais. Bueno, pues ese ese deseño uh, passou por unha etapa en que abranguía a inmensa maior parte do do nacionalismo organizado e logo pasó unha etapa en que deixou de abranguelo, no? De alguna unha maneira un ciclo que se rematou. E volvemos un pouco a situación análoga á transición, estaba máis fraccionado na súa expresión o nacionalismo galego entre os 79 e os 80 bastantes se me apurades até que, por exemplo, o Partido Nacionalista Galego se integrou no bloque, ou a Esquerda Galega, etc., etc., estaba máis fraccionado daquela do que está hoxe. Por tanto, eu quero distinguir esas dúas cousas. Eh? Uh -huh. E que iso que significa? Significa que se si se aspira a que o motor do nacionalismo galego, do momento emancipador, nas dúas coordenadas da, da emancipación social, que significa un eixo rupturista cos estruturas actuais da sociedade tal como está e polo plutocracia financiera, para empezar, coa exacerbación da concentración do poder nunha exigua minoría plutócrata que convirte en monecos do ventríloco aos inclinos das institucións políticas. E, por outra banda, a gran maioría social, cada vez máis gran maioría social, onde as clases travedas non son as únicas que están a padecer eso, nas clases travedas estrictas. Bueno, pois, entón, nesa fase o que ocorre moi simplemente é que xogan eh, de man distinta maneira os dous eixos ou centros de gravedade de calquera alternativa emancipadora nacionalista que sexa emancipadora tanto na reivindicación do exercicio da soberanía e libre de decisión sexa en forma de independencia ou sexa en forma de soberana decisión de participar en pactos de carácter confederal noutros ámbitos de dimensións, canto o eixo da loita de clases, o, da, o, o eixo da esquerda. E iso é o que se expresa de distinta maneira agora por razóns que me parecen que son absolutamente lógicas. E entón, que ocorre? Que o que se trata é establecer unidades de acción sobre aquelas cousas que poden ser denominados comuns de todos e, sobre todo, definir moi ben o inimigo principal. E iso é, por exemplo, o que nos intentamos facer o ano pasado, no? para unha cuestión moi concreta que foi precisamente o reto dunha selección ao Parlamento de Galicia, onde o PP eh, se manizaba todo. Pero non só eso, de acordo? Eu cuido que hai que partir de postulados que clarifiquen cales son as condicións a partir das cales asumamos que somos diferentes, ainda que seamos todos nacionalistas, e a partir de aí, entón, podemos establecer as bases de entendimentos necesarios e indispensables. Con todo vostede, no que foi a Asamblea do Venega de, de Amio, plantexaba como, digamos, como cuestión central, unha refundación naquel momento do bloque nacionalista claro. galego. É evidente, debido aos feitos posteriores, o que aconteceu despois, que non se deu esa refundación, polo menos nas chaves que vostede plantexaba. Visto que esa, esa vía fracasou, se cadra non o momento de plantexar unha refundación do nacionalismo, na liña do que aconteceu a principios dos anos 80, con esa refundación do BNG? A mí non me gusta non, non, non me gusta moito voltar sobre a agua pasada que pasou non move moiño, non? e repetir a historia e empezar a facer reconsideracións. Estuvo moi claro o proceso, houve un feito. Naquel momento, digamos, o que era o aparato de dirección do BNG non asumiu que era necesaria unha regeneración interna ou recuperación do proxecto estratégico e, nese sentido, unha refundación. Moi ben, rematou a cuestión. <coughs> houve mutacións dentro do BNG, polo que eu podo percibir. Decir, o feito que xa vervenza xa Porto Nacional do BNG era impensable hai un ano. Entón, eh, e por outra banda, pois, isto, en cambio, extrapolar a algo que ten que ser a, o resultado da acción de varios suxetos distintos, porque unha cousa é compromiso por Galiza, a Nova, o BNG, no supe, eh, e eu extrapolar a decir se si refundar o que nacen... De... Non, non se refunda. O, ali tras, a literatura se da refundación ou recuperación dun proxecto originario de fronte pero non refundación, o nacionalismo refunda, o nacionalismo fundouse... Como expresión orgánica, refería, evidentemente. Como expresión orgánica, eh, ou por tanto, un proceso de unificación do nacionalismo. A mí non me parece que seja a prioridade de unha unificación orgánica, porque é saltar etapas. Uh -huh. A mí me que a maneira de proceder, como é sempre é a acumulacións de forzas en, a, en artellamento de opcións distintas e lógicas diferentes, pero con bases comuns, o que son pois, proxetos comuns, accións comuns. Unidades de acción, e, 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 e as experiencias de unidades de acción, se si dan resultados positivos, son as que permiten crear as condicións para logo, bueno, vamos reartillarnos. Porque eu non estou seguro, e va a cabo, de que aquelo que decíamos hai vinte e tantos anos, de que Galiza, a estrutura social, ideolóxica, o feito de Galicia e Colónia Interior, mentras que Euskadi e Cataluña son colónias interiores en que son nacións oprimidas, pois non valían os esquemas que funcionaban de partidos, por exemplo, en Euskal Herria ou en Cataluña ou países Cataláns. Non estou seguro de que hoxe a fórmula do BNG de 82 existe unha fórmula que actualmente puidese resolver o artellamento de todos os petronacionalismos, non estou seguro pero en fin, non quero entenderme máis porque senón <coughs> acabo despois uh, seguimos aprofundando <coughs> furtando e tempos aos demais. Bom, a ver, o Estado español na actualidade sofre unha multicrise moi complexa, moi profunda, que está atravesada por unha serie de crises menores interrelacionadas entre elas, e isto provoca que dentro desta crise máis global do capitalismo senil a escala mundial, eh, vivamos unha situación moi delicada na cual as, as mayorías eh, deste país, traballadoras, son as que están pagando a crise imposta polo gran capital, financeiro e industrial, e tamén a nación galega como un proxecto nacional que está sometido pois a, a opresión por parte do proxecto nacional nacional español. Entón, isto sería, digamos, o marco, o cuadro no cual nos estamos movendo na actualidade. O Partido Popular gañou unhas eleccións hai agora un ano e meio, non? en novembro de 2011, se mal non, non, non erro, facendo unha serie de promesas que incumpriu no primeiro mes todas as promesas. E na actualidade está gobernando o Estado con unha maioría absoluta nun Parlamento, mas na práctica está gobernando moitas veces, parece que está en minoría parlamentar. Temos a un presidente do goberno español, o señor Rajoy, Rajoy, que é un goberno ilexítimo, que na actualidade a imensa maioría da populación do Estado español non apoia ese goberno. O señor Rajoy está enmerdado, utilizando un termo moi popular, non? A, a, te a cabeza, non? Na corrupción, o seu partido é financiado con diñeiro proveniente da do narcotráfico, eh, con dinero proveniente da especulación urbanística, etc. E, por tanto, te, ten, ten que demitir. Mas a saída, eh, tanto a saída a nivel global, non? da crise capitalista senil, como a saída pola crise específica do, do Estado español, non é a convocatoria dunhas novas eleccións. Nos pensamos que a, que a vía electoral non é osa solución, exactamente, senón que hai que camiñar cara a unha ruptura democrática e cara a un proceso constituinte galego. Entón, nese proceso... É evidente que para ese proceso van falta alianzas. Para ese proceso é necesario unha acumulación de forzas sociais, unha acumulación de forzas políticas, e é necesario que as diferentes forzas da esquerda patriótica galega pois busquen, busquen espazos, ou procuremos espazos de conversencia nos quais debater e nos quais buscar unos acordos de mínimos, cual vale, ese común denominador que nos permita camiñar cara esa ruptura democrática e ese proceso constituinte que non se logrou no período 75-81, no cual o franquismo impuxo o seu modelo. O seu Estado, os dous partidos do, do sistema principais, non? no que podría ser unha especie de monopartidarismo bicélico, eh? bicéfalo, perdón, PSOE e PP, están buscando a, a imposición dunha segunda transición, e unha segunda transición, segundo modelo, similar ao de agora 30 anos, non? no cual se lle furta a a vontade popular. Hai que camiñar, entón, por tanto, cara a acumulación de forzas e buscar espacios comuns de traballo, de movilización, no cual o eixo central eh, é que as diferentes forzas sociais, políticas, culturais, de todo tipo, que conformemos ese amplo movimento con un programa moi avanzado, se base na autoorganización nacional. Ese é o principio indiscutível, digamos, é necesario que sean forzas sinuinamente galegas as que deseamos dentro, dentro deste proceso. Uh -huh. Deronse algúns, algúns pasos nesa, a cabo nesa, nesa, dirección. A presentación, non? Hai, un, hai días non? de Galiza pola soberanía non? como unha plataforma suprapa, suprapartidaria, plural e abranxente non? que pretende situar dentro do que o, a, a xenda política do noso país que sen soberanía nacional non se pode resolver os principais problemas que padece a maioria social e a, e a, e a Galiza non? Como, como nación, é un paso moi claro nesa, nesa dirección, mas en todo caso logo, logo insistimos. Mm. Rafael. Pois como son o último, eh, teño que decir que en grande parte concordo con moitas das das análises plantexadas polo, polo resto de contertulios, evidente que a, digo unha vez máis como a todos vos que a situación do Estado, do estado español e como decía moi ben Xaver Vence de absoluta podremia eu creo que determinados poderes fácticos probablemente os de sempre e sempre relacionados co ámbito económico decidiron que decidiron que todo o que o actual réxime político que non lle sirve, que non lle é suficiente e que polo tanto teñen, teñen intención de destruílo para facelo para modelalo o seu, ao seu gusto non? Eu creo que van a por a polo actual goberno do, do Partido Popular, en concretamente pola figura de, de Mariano Rajoy, e estamos lo vendo como determinados medios de comunicación están sendo tamén utilizados para, para esa labura. Non? Entón, como vemos este tema dende Galicia? Non? Eu creo que dende o de nacionalismo, por exemplo, o nacionalismo socialdemócrata que intenta que intenta compromiso por Galicia nos seus, nos seus estatutos, nos seus documentos políticos, creemos que non hai tantos puntos de diversencia entre as diferentes forzas nacionalistas como para non converxir en determinados en determinados postulados, non? Que nos que todos podemos estar de acordo. Eu eh, comparto tamén con o Manuel Beiras que non ten por que haber unha unidade orgánica, pero si me dá a sensación que ante os ataques evidentes recentralizadores do estado español contra o que Galicia como nación, non? pois que eu creo que os nacionalistas, os galeguistas, non entenderían que existise, por exemplo, unha certa unidade cara a algún a unha convocatoria electoral como poden ser agora as eleccións europeas, non? e que cada un fose pois, con diferentes organizacións, que xa poden ser do ámbito da esquerda ou ámbito de, de outras nacións do, do, Estado, que sería entendible, sería sobre todo lexítimo, non vou dicir o contrario. Pero eu creo que calquera nacionalista galego, calquera galeguista, o que sí lle gustaría que se chegasen a puntos de acordo para que as diferentes, por así decirlo, sensibilidades, familias nacionalistas que teñen moitísimo máis que asunen que, os que os separa que non fosen xuntas, por exemplo, unha convocatoria electoral das, das europeas. Agora mesmo deixou de ser de diputada pues, a representante do, do BNG, e dende, por exemplo, dende Compromiso por Galicia, nos a felicitamos porque pensamos que fixe unha excelente labora no, no Parlamento Europeo, e a nos, nos en todo momento representados por ela no Parlamento Europeo. A mí o que me gustaría que seguís sabendo no Parlamento Europeo un representante galego que defendese directamente os, os, os dereitos e os intereses desta nación, eu creo que, ao mellor dende den de, outras partes do Estado con determinadas alianzas, pois non sería exactamente o mesmo. Despois entraremos nesa cuestión que ao Muy final bien. das europeas. Señor Bence, sería impensable hai un ano que vostede fora voceiro do BNG, tal como plantexaba Xosé si Manuel Beiras hai un momento. Pois pues desde logo na miña cabeza non estaba, non? Pero eh, efectivamente eu creo que o que aconteceu nos últimos tempos no, no nacionalismo, eu creo que fixo repensar moitas cousas a todo o mundo e fixo tamén agromar eh, as digamos, diferencias que podía haber en canto ao enfoque da, da loita política no, no país e, e en particular eh, o enfoque de, de, de como ver de como ver o papel de Galicia posiblemente no, no conxunto do estado español, non? para o para o BNG, eh neste momento eh, é moi claro que hai unha relación eh, moi estreita entre eh o desenlace da crise económica e a crise social e a e, a, e o desenlace do modelo territorial, non? Agora estamos vendo como as mesmas forzas que impulsan unha eh unha saída radicalmente neoliberal, de radicalización neoliberal no, no económico e no social, son as mesmas forzas que están impulsando unha recentralización absoluta do Estado español. Por lo tanto, eh, desde o Benegao que queremos é eh, que é necesario darse conta de que esos dous procesos van unidos, non se poden analizar por separado, e eh, creemos que a forma de enfrentar ese, ese proceso que, que digamos, encarnan no, no, no que o, digamos, a base económica social, pois o, os grandes grupos económicos financieros eh, asentados sobre todo na capital do Estado, que son os mesmos que están financiando o Partido Popular desde hai moito tempo para convertirlo no seu instrumento para dominar o aparato do Estado en, en, todo, en todo o Estado, valga a redundancia, e creemos que iso hai que enfrontarlo, e hai que enfrontarlo con clareza, hai que enfrontarlo desde unha posición eh nacionalista e creo que neste momento é a, é, é máis evidente que nunca que a alternativa á crise económica neoliberal da globalización neoliberal é a alternativa soberanista, non? Entón, nese sentido creo que é un moi bo momento para que o nacionalismo poida traballar eh, xunto eh, con ese proxecto claro de reivindicación da soberanía, de reivindicación dos intereses do país por enriba de todo, sabendo que a reivindicación da soberanía é hoxe a millor maneira de facerlle frente ao modelo neoliberal. Non? Por lo tanto, Significa. significa tanto, iso descartar acordos, con, por exemplo, con Izquierda Unida? Que Izquierda Unida pudiera participar dese de frente amplo? ¿no? na medida en que a reivindicación da soberanía sexa o elemento central para articular esa, esa alternativa, está claro que o concepto de soberanía para a Esquerda Unida hasta onde a mí se me alcance, sobre todo a soberanía estatal. ¿no? E, e, polo tanto, desde, desde o noso punto de vista, o que creemos é que é necesario eh, asentar ben claramente as bases para avanzar na reivindicación e na conquista da soberanía de Galicia como, como país, facendo como están facendo por outra parte outros povos en Europa neste momento, como están facendo os escoceses, os flamengos ou os catalans ou os, ou os vascos, e facelo coa convicción de que eso é un paso que nos permite recuperar poder para o país, capacidade de decisión para o país para defender a nosa base productiva esencial a que, que nos permite crear emprego e que nos permite xenerar riqueza e xoster tamén os elementos dos servicios públicos básicos. E eh, para ter eso, a partir de eso, dizer, unha vez que teñamos eh, esos alicerces ben, ben garantidos, podemos plantexarnos, ademais, a defensa dun tipo de políticas que no económico e no social rompan claramente co modelo neoliberal. Pero se enteros esos elementos, eso, esa capacidade de decisión, esos instrumentos para tomar eh, eh, decisións claramente eh, en función dos intereses do país, pois é moi difícil que se poida enxergar unha alternativa ao modelo, ao modelo neoliberal. Non? Entón, nese sentido, nos creemos que a ruptura ten que darse e se, de darse de algún xeito é unha ruptura que se vai dar en clave nacional. Non vexo eu, neste momento, a nivel de Estado, o único que hai é unha involución, unha involución fortísima eh, na que están involucrados, desde logo, toda a dereita, a extrema dereita que agora mesmo se está dando un autogolpe ou intentando dar un autogolpe, pero está tamén o Partido Socialista involucrado nunha solución no fondo eh, eh, moi neoliberal e, e moi pilotada desde Madrid. Non? Por lo tanto, eu creo que a alternativa ten que salir das outras forzas, dos que somos as forzas nacionalistas eh, de esquerda que podemos eh, levantar a bandeira da soberanía, e temos que traballar o máis xuntos que poidamos desde o reconocimento da, da diversidade existente, pero sendo capaces de poñernos en común na batalla, na batalla fundamental. Non? Eh, Esquerda Unida nese campo pois, ten que, teria que tomar unha decisión, non? De si o seu ámbito de soberanía principal, pois pues, é o Estado español... Plantexo, porque, ou é, por exemplo, en Cataluña ou os Calerría sí que asumiron, no? sí que asumir xa do momento a cuestión da soberanía. Izquierda Unida tivo unha decisión moi importante no País Vasco, que se chama alternativa, que está no polo soberanista. Izquierda Unida desapareceu do mapa parlamentar. Por tanto, bueno, que houbera procesos, procesos, que está aí un pouco en debate na base nacionalista. Que houbera procesos de disolución do que era a Esquerda Unida tradicional aí, que houbera disgregación e que houbera diferentes visións e, e plantexamentos, non quere decir que hoxe o proxecto de Izquierda Unida Estatal non teña eh digamos un nexo eh un nexo único e común que é a reivindicación dun estado federal, como reivindica tamén o estado federal UPyD, claro, eso obviamente eh a palabra federal eh hoxe eh pode significar moi pouco, non? Tanto UPD como eh? Partido Socialista como Izquierda Unida falan dunha eh, solución federal, pero claro, eso xa sabemos cal pode ser o recorrido que pode dar, non? Mm -hmm. Señor Beiras, vostede mm -hmm. insistiu moito en campaña electoral que o acordo con a Esquerda Unida, esa coalición e con outras forzas, estaba sostido en dous pilares. Uh, Un, que era a necesidade de representar a esa Esquerda Social que non tiña representación na súa opinión, e por outra banda, entendemos que moi dirixido o que podía representar eh, nunha primeira parte a nova, que a Esquerda Unida tamén, ou Esquerda Unida neste caso, asumía o principio de autodeterminación. Estás avanzando con a Esquerda Unida? Está cómodo con a Esquerda Unida? A Esquerda Unida está disposto a dar máis pasos? Está disposto a facer cousas como que se fixeron en País Vasco ou Cataluña? Bueno, en primeiro lugar, a ¿hm? uh, alternativa agrega a Esquerda non é unha organización, nin é unha alianza, nin é unha colisión perpetua. A é a formulación perpetuada. que coallou dunha proposta lanzada en Danova dunha frente ampla como unha unidade de acción, que non foi aceptada nin polo BNG, nin por compromiso por Galiza, por razón distintas. ¿de como dices, sí, así eh? Sí, non foi aceptada. Home, a diferencia é que a última hora, pero é que se entramos en detalles, entramos ah, moito no, pues, tempo. Que... Houve unha, unha reacción das bases de eh, que a última hora pois pues, decidiron e xa se estaba un pouco fora de tempo. Bueno, va a ver se si me centro. Porque me parece que é moi importante. Entón, dentro da de nova, eso termo moi claro, e foi debatido de novo na Asamblea recén rematada, que foi bastante discutido porque, ao mesmo tempo, o éxito da ARGE convertiuse en algunha medida nun problema para o proxecto da NOVA. Por unha razón, porque a ARGE convertiuse nunha especie de foco de succión da dinámica política, e iso conducíanos a centrar a dinámica do, desplazar a dinámica política ás institucións, cando son institucións que nos queremos que se vayan que se vayan o carallo, Sí, sí, que es derrubalas, E ¿no? non estamos estimulando a cidadanía para que admite esas instituciones en que estamos, de acordo? Bueno. Entón, é o que quería decir, eh, para empezar, porque se non non se me pode entender ben. Eh, por cousas que se dixeron aquí. A crea democrática eu coido que o afán, a reunión cívica ou nos non imos facela como organizacións políticas, non somos capaces. Non somos capaces. Está demostrado que non. Por que? Porque perdimos en gran medida a credibilidade ante os axentes máis activos cívicos, que son a xente que se autorganizan, que montan plataformas e que combate o poder efectivamente e planta cara. Entón, nos podemos retroalimentar ou mesmo colaborar e apoiar esa rebelión cívica, pero ou a falla cidadanía ou as organizacións políticas, incluso as de nova, diseño, como nós e o que sexa, non seremos capaces de facelo. E entón, eu creo que iso é unha cuestión que tenemos que pensar bastante. É dicir, que se si falamos moito de como nos ponemos de acordo, de como facemos unidades de acción, de como facemos acordos entre as forzas políticas, e incluso de como abordamos procesos de reunificación orgánica, e nos esquecemos de que que iso vai adiante ou non, depende de que a cidadanía sexe un motor cada vez máis forte, máis activo, con máis potencia, e ademais que teña unha orientación estratégica que esa sí que hai en relación con nos, entón non chegamos a ningures. Como non se chegou no tardo franquismo, onde o motor que a cidadania foi suplantado por acordos por arriba para as forzas políticas e que podría volver a ocurrir, aí, porque non temos hora. non temos forza non temos forza suficiente nos para evitar que as grandes organizacións políticas transnacionais, xa chámese a Internacional Democristiana, Internacional, etc., etc., e sobre todo os grandes poderes que manipulan todo eso, que é a gran plutocracia, que nos dean oh, pois, eh, polo, polo saco. Bien. Segunda cuestión, moi importante para mi, a estrategia que sigamos dependerá de como avaliemos o peso relativo ou a importancia relativa como motores de dúas variables, para calquer proceso de emancipación, de salto adiante no proceso de autodeterminación de calquer nación, como a nosa. Por tanto, cara a independencia, por exemplo. A independencia no sentido da libre decisión é es que logo, unha vez independente, se si o povo dice, eh, entón, asumo tratar un pacto federal ou confederal con tales outros povos, moi ben. E que peso ten relativo? A dinámica endóxina ou potencia endóxina interna é a variable do o que é o Estado, coa para do Estado, represor, que afoga todo, e en que, que relevancia lle ser? Os catalanes están prácticamente, concretamente, Esquerra Republicana, dicindo, e ainda non decían a min, hai poucos días na convención, eh, que tuveron o pasado fin de semana en Cataluña, que no, dentro dos anos non estaremos fora, vos seguiréis dentro. Moi ben, vale. Uh, eh, seña, confían en que a dinámica vai ser suficiente para romper, para a secesión. Esa dinámica eles siguen precisamente a base de que? De un acordo entre Esquerra Republicana e Ciú. Pero vamos a ver como se come ese no plano social. Bien. E un pouco o, o, a mostra que puxeron como exemplos do caso de Eslovenia, do caso de Eslovaquia, de do caso de Lituania e do caso de, de Estonia. Bien. Que, por certo, todos eles Saliron, pero, ao mercado común ou á Unión Europea. Eu cuestiono que esa Unión Europea nos pues, valora nos para algo. Entón, esa, eso, eso que vai, o que vai decidir, o, o, que, o que hai que ter en conta para a estrategia, que relevancia se lle dá ao escenario do Estado español. Se si non lle damos ninguna, veña, lancémonos. Pero non é unha oportunidade tamén para a esquerda española o que, eh, que Cataluña, por exemplo, se poda ir. Pero por eso... Non no, abre tamén para a propia Esquerda Española unha oportunidade política. Non, o que abre unha positives. oportunidade para o seguinte. A Esquerda Española está disposta a asumir unha estrategia protagonizada por catro nacións que somos Galicia, Euskal Herria, Paísos Cataláns e España Estricta? Por que non lle lo preguntamos? Antes, en vez de pensar por eles, a falar por eles. E en canto, ao que a Esquerda non nacionalista, pero como paso a Esquerda Unida de Galicia, en Galicia, eu, en principio, aplico o primeiro, sistema, o primeiro criterio. Eh? As organizacións políticas, para mí, son o colectivo de xentes que militan. E a, e, e, a base social que os apoia. Eso, non os aparatos, eh? os aparatos son mudables, e a xente, en cambio, é a que realmente é importante. Ben, entón, é a que toma as decisións. Non podo presulgar que decisións vai a tomar. Segundo lugar, nos decimos, ou sempre dixemos, que galegos e galegas son todos os que viven e traballan en Galicia, respetan a identidade, asumen a identidade, se integran, eh? e non son nin, nin cipallos, nin pienoar. Bueno, bueno, pues entón pode haber unha, mm, unhas dinámicas de, de, de accións, de unidades de acción que traccionen de todo ese colectivo cara que vayan comprendendo e asumindo que o seu E entón, a partir dese de momento, a min as fronteiras tabúis, como todos os tabúis, non me valen para nada. Eh? E nos saltamos unha fronteira. Estamos unha fronteira moi arriscadamente, moi ben, de momento eu coido que se está asumindo cada vez máis a nivel parlamentario que onde funcionamos como ague, fora dai non funcionamos como ague para nada, de acordo? Bueno, e ademais, incluso, que tamén foi comprendido por a base, a procedencia do voto que tivo a ague, dos 200 e pico mil votos, o 70% casi era voto nacionalista. Entón foi comprendido. Se non fose comprendido, non teríamos ese apoio. A mín pareceme que, polo tanto, tenemos que pensar en novas formas de entender a política en función do novo ciclo histórico que está hablando. Adando, se si somos presas, de alguna maneira, dos hábitos adquiridos, dos esquemas eh, que utilizamos até hai pouco tempo, nos mesmos estamos dicindo, eh, se se fala do capitalismo senil, se a quixera o que fose senil, porque se regresan como as hidras de non se cantas veces, capitalismo senil, bueno, eh, que está acabando o ciclo do capitalismo, e, bien, pues, entón, hai que pensar en cales son as coordenadas coas que hai que actuar para como en marcha o novo ciclo histórico. E a mí non é o que me preocupa, pero non o podemos resolver agora unha conversa de... No de un pouco de tempo. Van saindo, van saindo, e ademais causas. é que me, me lanzo e entón... Van saindo, saindo cousas. Transgredo as, paus, as Rafael, normas parecía, de parecía que de querías matizar algo, Carlos. Non, eh, vamos a ver, eu creo que, que efectivamente a agua pasada non, non move moiño, polo tanto que pasou cando era a política das alianzas antes das, das eleccións autonómicas, eu creo que separou demasiado algunhas organizaciones que en pura lógica tiñan que estar moito máis cerca do que, do que ao mellor están a, a, día de hoxe e non vou a ser eu que envolva a repetir o que pasou ou dixo o que pasou porque cada un ten a súa aversión eu creo que é unha pena porque si sí que esa fronte que, que compuxo a alternativa galega de Escardas pode ser aínda máis ampla ainda máis ampla e eh, con organizacións tamén como Compromiso por Galicia pero pasou o que pasou e, por lo tanto eu creo que hai que mirar cara ao futuro hai que mirar que evidentemente si sí, hai un enemigo común que todos, que todos compartimos e o que lle interesa aos galegos e as galegas eh, sobre todo de sensibilidade nacionalista é outro tipo de debate que é como rematar co que está pasando alternativas diferentes de goberno alternativas políticas diferentes para ofrecerlle a ciudadanía para sair da crise eu creo que lle importa moi pouco o que pasou entre, entre a nova e compromiso por Galicia Carlos. Ah, vale, efectivamente, saídas. estamos, estamos noutro ciclo histórico, estamos entrando nun novo ciclo histórico. Entón, por tanto, as bellas fórmulas que se empregaban até agora xa non son válidas. E eu que estou observando é que se sigue insistindo en exceso no fetichismo electoral no? nas datas electorais, no, nos no, procesos no, electorais, e eu o que considero é que é imprescindible no que a ruptura democrática vai ser eh, derivada, vai emanar dunha rebelión popular. Então, as diferentes forzas políticas da esquerda patriótica teñen que contribuir cada unha co seu coa súa identidade, coas súas características a eh en primeiro lugar, lograr que as diferentes lutas sociais que o país está cheio de lutas sociais, digamos, a medida que a burguesía española aplica o programa neoliberal que lle impón a Troika, a medida que esa burguesía española eh aproveita esta situación para facer unha eh, ofensiva recentralizadora e ao mesmo tempo unha ofensiva contra as mulleres, porque son os tres grandes polos eh, contra os quais hoxe hai unha ofensiva global, é necesario eh, que o conxunto da, das forzas políticas que nos consideramos revolucionarias ou que estamos por unha rotura democrática, contribuamos a que as diferentes luitas sociais de resposta ou de resistencia contra eh, a destrucción do naval en defensa do emprego para evitar que a nosa xuventude siga emigrando. emigrando para que as mulleres non perdan os seus direitos. A xente que lle roubaron a súa casa, hoxe aínda hoxe en Arteixo, non? Un, un compatriota non disparouse non? porque lle o iban despexar da, da súa vivenda. A, os decenas de miles de galegos e de galegas as cuais lle roubaron o, décadas e décadas de aforros, eh? os bancos, etc. etc. Tuxo ten que converxer nun gran frente social donde as forzas políticas teñen que acompañar ese frente social. Mas iso pasa por unha saída política e unha saída rupturista. Non pasa por unha nova convocatoria de unhas eleccións. Con iso non serve, porque a saída non vai ser fruto dunha maioría aritmética nun parlamento. E máis nun parlamentiño como este, que non é máis que un parlamentiño que, que puxeron aí os españois eh, para que haxe un xogo eh, aparentemente democrático dentro da, comun dentro da comunidade autónoma e donde Galiza como tal non ten unha capacidade de decidir. Galiza sin estado propio. Eh. Se Galiza non consegue unha república independente, non pode solucionar ningun dos graves problemas que hoxe padece. Non podemos solucionar eh, a, a negativa da Unión Europea a que podamos construir barcos non poderemos evitar que a nosa xuventude siga emigrando, non podemos imposibilitar eh, que teñamos un tecido productivo, endóxeno, autocentrado, pensado en claves de, da Galiza. Galiza sigue cumprindo o papel que lle impón a División Internacional do Traballo, tanto por España como por, por parte da, da Unión, Europea. Unión Europea. E non esquezamos, e acabo, non? que o actual goberno eh, español de Madrid na práctica non é máis que un neoprotectorado, e na actualidade, coa grave crise que está padecendo, o, a, o goberno Rasoi non se atreve a desengavetar o programa neoliberal que a Troika, día tras día, está presionando para que aplique. A non pode, na, na, está... na, sexta feira, cando é o Consello de Ministros, non pode tomar hoxe unha decisión brutal que ten que adoptar, que a Troika ten encima da mesa o que ten que facer. Non pode, porque está nos dedos moi delicada. Entón, a saída é unha saída política. E esa saída política ten que ir acompañada por un movimento social A, eh, no cual a movilización das masas, a movilización popular é clave, é determinante, eh, e non sigamos apostando, nin pensando, ou dando falsas esperanzas a este povo que todos vais solucionar vía unha maioría aritmética no Parlamento. Non vai, a, non vai a ser porque este Parlamento non ten capacidade para decidir, e os que levan moito tempo facendo a política parlamentar o saben perfeitamente. Uh -huh. Rafa, Bien. quería no matizar que algo Matizar só en 10 segundos Que a veces o que non nos damos conta É que a sociedade sempre vai por diante dos partidos políticos E os partidos políticos moitas veces O que estamos facendo É faco autocrítica desta É mirarnos o propio envío E o que temos que facer é simplemente falar e artellar proxectos para sair da ruína na que nos meteron. Que é o que está demandando a sociedade. Mentre sigamos falando entre nós, as nosas diferencias, que se en este momento o soberanismo, que se en este momento temos problemas con a Izquierda Unida, que se a sociedade vai por diante, ou adaptámonos ao que a sociedade está pedindo e demandando, e aplicamos solucións ou a sociedade, daralle as costas a precisamente os partidos políticos. Que é o que está facendo en todas as enquisas, por certo. Non? Xavier. A cuestión é que a sociedade vai por diante de algúns partidos políticos e vai Digamos eh por desgracia tampouco non acompaña suficientemente un proceso de contestación radical ás medidas de política económica e e, e, e e o proceso mesmo de recentralización política que ten o o, o neste momento o Partido Popular en marcha. Hai uns uns eh, medios de de comunicación que están eh inoculando na na sociedade, na población, unha visión absolutamente eh retorcida e e, e digamos deturpada de cales son as causas reales dos problemas que temos en da mesa e tamén que están ao mesmo tempo meténdolle a, a ciudadanía medo na, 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 no, no miolo por ante calquer eh, posibilidade de, de que aparezan outro tipo de alternativas. Non? E polo tanto, eh, eu creo que temos un traballo moi importante por facer que conseguir que efectivamente a maioría da, da, da sociedade se movilice, se revolte de forma, de forma clara frente a este tipo de políticas e frente En, en, en todos os sentidos non? pero para facelo temos que facer unha labor de organización da sociedade hai que facelo espontáneamente, a cousa tampouco non sale. Non? Entón, hai que facer un traballo, sin dúbida, de explicación, e de, sobre todo de explicación das alternativas, porque a xente pode estar moi eh, indignada e moi cabreada polas esquinas e nas tabernas, pero conseguir que iso se convirta en unha movilización política de resposta á política dos, dos poderes dominantes, iso é algo que compre organizar políticamente. Non? Entón, nese sentido, temos unha tarefa por diante as forzas políticas, políticas que queremos nunha alternativa diferente a esta situación e temos que construíla. E todas as eh, vías de, de movilización da conciencia de organización son importantes. Eh, Movilizar na rúa, organizar sindicalmente a xente, eh, traballar cos diferentes colectivos sociais que están sendo trasteados pola crise, que se autodefendan, como fan os afectados polas preferentes, os, os roubados polas preferentes, os desafiuzados, etc., etc. E acompañalos, iso é máis que necesario. Pero tamén é certo que hai que sumar vontades, e eh? hai que sumar vontades para conseguir ter a maioría social detrás. E iso implica tamén traballar activamente en todos os procesos, nese sentido, mobilizar movilizar a xente para un proceso electoral conseguir que se poña detrás que, ou que se poña o frente, pono como queiras, diante dun proxecto de resposta ao PP e a dereita e ao centralismo, eu creo que iso é unha forma de facer avanzar a movilización popular. Eu creo que Todas as, todas as formas de, de movilización da conciencia da organización das sociedades son positivas e hai que ir sumando nesa dirección partindo con realismo do, do punto no que estamos o punto no que estamos é que o Partido Popular neste momento ten o control de todas as institucións do Estado que ten a maioría electoral en Madrid e en, e en Galicia temos que dar a volta tamén a iso porque temos que conseguir que a maioría da población este detrás de plantexamentos que realmente eh, podan encarnar unha alternativa de verdade solucións que é alternativas que estén na esquerda e que señan de, defensoras da capacidade de ter instrumentos de, de decisión, de soberanía para poder eh, facer que a democracia funcione. Non? Entón, iso temos que facelo, pero o electoral tamén é unha vía, non é a única, confiar só niso sería un erro, pero o electoral é un instrumento tamén para construir esa maioría. Esa escala é que con pequenísimos matices estamos todos dicindo exactamente o mesmo con pequenísimos matices. Temos que aprender esa lección, eu creo. Conectando coa última reflexión de Xavier, eh, evidentemente, no calendario, ano que ven, hai unhas eleccións europeas. De alguna maneira, van saindo informacións en prensa, nun sentido, noutro. Como concebides as eleccións? Eh, ti, Carlos, plantexabas que, bueno, que, que estamos moi moi pendientes do tema electoral, pero evidente que o tema das eleccións europeas está en riba da mesa, os dous partidos dinásticos están moi nerviosos, PSOE e PP eh, bueno, están calculando que poden sacar os peores resultados eh, desde que hai ele eleccións europeas. Por comenzar con vostedes. Eu antes queria dizer unha cousa, porque do que se falou. Sí. Eu son moi gransxiano, sobre todo últimamente, de vello, dos últimos 10 ou 15 anos. E quero dicir, eu penso a, a realidade en términos da sociedade civil e da sociedade política, como decía ele, non? Que significa decía a instancia política. Sociedade civil e sociedade política, de cor? Bueno, entón a mí a pareceme que cando decía rebelión cívica, é a cidadanía a que a que fai a cidadanía activa, a cidadanía que se autorganiza. Ben, de cor? E o que pasa é que eso hai que catapultarlo na sociedade política e, por lo tanto, non que o aparato institucional ainda que só sexa para rompelo ou para dinamitalo, para cambiar, o mellor é cambiar o modelo de estado. Porque o mellor está obsoleto, o modelo de estado nacido das revolucións liberais que en definitiva con matices eh incluso foi o aparato do estado, o modelo de estado máis ou menos formalmente eh incorporado pola revolución socialista ou a maior parte delas. Ben, ao mellor estamos neso, de acordo. Pero ontonte que ser o mediador é eh, a ferramenta deso nos non podemos organizar a rebelión cívica, porque se estamos organizando, estamos dicindo, son menores de edad. Pero tampouco vai ser espontánea. Pero tanto, e, entón, aí está a cuestión, pero é que, é que hai que dar esa iniciativa, porque ademais están a tomar eles, e nós temos que sintonizar con eles para e traducirlo en términos de alternativa política. De acordo? Bueno, a mí parece que eso é importante. E, conectando con os europeos, que temos e por outra de... banda, perdona, e por outra banda, non houve ningún proceso de rebelión nin de revolución que fose realizado polo conxunto do, do povo, nin da clase social ou clases sociais que lideraron o proceso, a Revolución Soviética, obreiros, campesinos, os labregos e soldados. Un porcentaxe dos obreiros determinado, moito máis minoritario dos labregos e os soldados. Son os focos os focos potentes. E estes están existindo. Mas foi o sector organizado da clase obreira o que fixo a revolución bolchevique. Pois claro, claro porque no estábamos, estábamos, estábamos en 1917, non estamos en 2013 ni na sociedade de 2013. Aí está a cuestión. E claro que hai que organizálo, pero en canto deixou de ser a organización dos soviets, por lo tanto, dos consellos obreiros, que o que significa, e as reuniones públicas consellistas, empezou a derivar caro o stalinismo. E acabouse a historia. Por lo tanto, sei de que falo. Eh, cuestión de eleccións de, de de europeas. Eu, nós temos tres escenarios vistos e hai que mirar. Cali un son escenario, pois os tres escenarios o dixen máis unha vez. un escenario é unha alternativa estrictamente galega. De acordo? Co eixo en que, por lo tanto, Galicia é unha nación en Europa e quere, eh, quere presentarse aos seres europeos como nación en Europa. Naturalmente con claves de esquerda, esas claves de esquerda non teñen... Non, non pensemos nas esquerdas nominais, eh? que xe o trotskismo, que xe o leninismo, que xe o maoísmo, que xe o socialismo, que xe o democracia. Non, pensemos na esquerda social. A esquerda social, o tanto, como un cidadán que é moi complexo é moi e moi heteroxeño. E, polo tanto, todos os que asuman eso. E eu aí non podo excluir no plan das organizacións políticas porque é fundamental que aí esteña as organizacións sociais, a cidadanía organizada, que é o motor, e que se sinta enganchada coas organizacións políticas que, que montemos eso. E aí non podo excluir, dende logo, a Esquerra Unida de Galicia, a non ser que ela diga que non. Ben, segundo lugar, a circunvalación, outra opción, nacionalismos, como foi o Galeusca, ou como foron as coalicións electorais, de acordo? Ben. Galizos, Galería, Cataluña... Sí, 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 e neste caso terían que ser das esquerdas. Bueno, ben, pois moi ben, a circunvalación. Pode, pode funcionar, Eu non sei o que vai pasar en Cataluña, pero dá a impresión de que Esquerra Republicana vai, máis que nada, a dinámica de rachar, de, de secesión, e que aí ten un acordo de ferro con Convergencia e Unión. E que, entón, o sumo buscará apoios para o seu propio objetivo, que non é tanto as eleccións europeas como estaren en Europa, dan o salto e estaren en Europa. Moi ben, pero está todo aberto terceiro escenario, un escenario de, de, de dinámica cívica e política de creva democrática, onde as eleccións europeas é unha especie de ensayo general dunhas eleccións que deixen o PSOE e o PP aos partidos dinásticos con menos do 50 ou 40 e tantos por e que quede claro que xa non representarían a maioría e que o bipartismo se foi o carallo. De acordo? Moi ben. Eso por onde pasa? Pasa por darlle ao escenario do Estado español a relevancia que ten e entón A cuestión está, e cada quen ten que facer a súa lectura, e depende de moito do que se faga de aquí en diante, de o que decía eu. É asumible un escenario de, con catro protagonistas, con catro suxetos políticos, somos as catro nacións, Galiza, Euskal Herria, Cataluña e Países Catalanes, e España, e que iso se asuma, e que se plantexe. A mí parece moi pouco brosímil. Ah, pero eu nunca dei por descartadas, era absolutamente inverosímil que unha criatura recén nacida no 14 de xullo, de aí agora un ano, chamada Anoa, que é máis heterexénia que Dios, que tibera unha asamblea constituinte máis convulsa que o carallo, e que logo eh, lanza un, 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 unha proposta de frente amplo que ao final acabou no que acabou, eh, que, que a resposta da xente fosa que foi na, en 15 días de campaña. Por lo tanto, eu, o, que, o que me nego é non explorar os escenarios, porque se non exploramos os escenarios, por que non os imos explorar? Eu sou nacionalista, non teño que andarlo demostrando, pero eu tampouco dou cartel de nacionalista nin Cristo. E a mi o que me importa é que este país, que é a miña nación, en clave do que son fundamentalmente a maioria social e as clases populares, as clases trabalhadoras, que pego salto para diante. E eu o que busco é a fórmula máis eficaz para que se pegue ese salto para diante e non quede frustrado unha vez máis. Nada máis, esta é a miña condición, nada máis. E no medio deso, concordo con Morais nunha cousa, efectivamente, Non resolven as eleccións nada do que son procesos realmente de creva. Agora, ten que tener, teñen que ter expresión política, e unha forma de expresión política é darlle unha alabazada monumental aos partidos dinásticos, mirade usted, que dáxedes no 30% e tanto, no 40% por xunto, e o resto non soles vos. E iso abre unha fenda no poder... Saber, ben, co que está pasando, non sabemos se si as europeas van ser as primeiras eleccións que se vayan a celebrar ou non, eu espero que haxa ainda unha convocatoria das eleccións xerais e das eleccións autonómicas porque, sen dúbida, tanto Rajoy como Feijó, eu creo que a, a vista de todo o que está ocurrindo con esa mar de corrupción que lle sube hasta as orellas, pois pues deberían dimitir e deberían convocar eleccións a ese nivel. En calquera caso, con respecto ás europeas, o plantexamento do, do BNG xa foi feito público e meridianamente claro, nos creemos que debemos ser capaces de conformar unha candidatura eh, galega que defenda outra Europa diferente á Europa actual, unha Europa que respete os dereitos dos povos, unha Europa que eh, non eh, lamine os sistemas productivos e a economía productiva da, dos países e da periferia europea, e unha Europa que garanta un desenvolvimento económico do noso país. Por lo tanto, creo que debemos, Galicia ten interés en ter unha representación boa o máis numerosa posible en Europa para defender os intereses do país e para defender a outra Europa e a esa, digamos, a esa candidatura convocamos, fixemos a proposta para que puderan participar todas as forzas nacionalistas de esquerda que existen no país obviamente agora estamos un proceso aberto de, de diálogo, esperemos que máis pronto que tarde poida ir concretándose esa proposición e ese, digamos, a nosa, a nosa disposición. Eu creo que é necesario sumar forzas con ese, con ese espíritu para, xa digo, que conseguir darlle ya volta a esta Europa e para conseguir, en todo caso, que os intereses de, de Galicia estén ben representados no Parlamento Europeo, como estuveron ao longo desta última legislatura pola nosa deputada Ana Miranda, que o fixo de forma magnífica, eu creo que todos os galegos no fondo, mesmos que non a votaron, mesmos que non nos votaron, pois están contentos de saber que en, en Bruselas houbo no Parlamento unha voz que falou alto e claro en nome de Galicia, dos sectores productivos de, de, de do noso país, dos sectores afectados pola crise eh, en, en nos, nas súas máis variadas eh, expresións, non? Por tanto, eu creo que iso é unha unha conformación de candidatura que eu creo que debería ser posible facer. Eh, estamos interesados en que facela coa, coa suma de todos aqueles que compartan esta, este plantexamento. ¿no? Como valiades eh, o papel de Ana Miranda, positivo, no Parlamento Europeo? Por suposto, o balance precisamente eh, desa, desa experiencia, creemos que foi eh, un, unha, unha, unha experiencia brillante porque conseguimos poñer ali eh, os eh, problemas que estaban afectando tanto o noso sector agrario na negociación da PAC. Fomos os únicos que erguemos eh, claramente a voz dos intereses do noso sector, sector agrario, sector lácteo. Eh, no tema pesqueiro, acordo de Mauritania, no tema das preferentes, levamos os preferentistas a explicar a súa visión, a nosa visión do problema ás institucións europeas para que os parlamentarios europeos puderan ver en que medida as directrices da Troika están destrozando <coughs> aos nosos aforradores e roubándolle os seus aforros, bueno, conseguimos levar o problema desa megaminería que está abrindo en canal o país, Ali estivo o noso produtor Pedro. Efectivamente, e moitos máis. No, houve durante este período, creo que, creo que non pode decirse que os intereses e os problemas de Galicia non estuveran ben visibles dentro da Cámara eh, Europea. Obviamente, temos que ter unha maior representación ainda. Eu creo que Galicia ten que aspirar, os nacionalistas galegos temos que aspirar a ter unha representación eh, máis numerosa que poida pois, mesmo eh, actuar con máis forza eh, a, ese, a ese nivel. E iso será, ademais, o que nos permita ver se si temos eh, sociedade detrás para dar ese outro salto que temos que dar como ciudadanía nas outras institucións para realmente ir a pola soberanía de verdade do país. Né? Rafa, brevemente. Eu repetir, eu digo con absoluta sinceridade, que somos moitos os galegos que nos sentimos representados pola labura de Ana Miranda, que eu creo que foi, repito, excelente, ese ten que ser o punto de encontro. Non? E, un compromiso por Galicia pode a dirección propor un momento dado a política de alianzas, pero quen decide son as súas bases. E nós poñemos en riba da mesa, moi modestamente, moi humildemente, a posibilidade de artellar esa gran coalición galega na que a min, personalmente, non me molesta, senón todo o contrario, Euskara da Unida, mentre se asuma a condición de nación de Galicia. Por lo tanto, eu estou convencido de que a esa apertura de conversacións podemos chegar a un acordo, sentándonos a falar, estou seguro que en este caso non vai haber ningún tipo de veto. Non? Carlos. Somos favoráveis nestes momentos a unha candidatura Que é o noso plan A galega eh? da Frente a eleccións do Parlamento Europeo do próximo ano Onde o fundamental é o, de, é o programa então, Unha candidatura claramente soberanista, patriótica Unha candidatura cun programa claramente de esquerda E un programa antiimperialista Iso significa non a Unión Europea ou non a este modelo de Europa do capital, eh, que nos la van impondo e que está sendo lesivo e, e negativo para o conxunto deste país. Entón ese é o noso plan e a e a e o noso escenario co que estamos traballando e xa vou hai unha proposta que fixo BNG, o BNSF hai unhas semanas e nós xa respondimos tamén públicamente que estaríamos dispostos a, a xogar dentro desa, desa dentro, dentro dessa posibilidade frente ás eleccións do próximo ano ao Parlamento Europeo. Pois tempo haberá para analizar en, con maior profundidade o que son as eleccións europeas, sen da que dá un longo treito por, por diante. Quero dar posas gracias, os catro, por estar hoxe aquí, en Irmandade TV, e agarro contar con vos, noutro bueno, bueno, no debate. Suando. Suando, <laughs> con calor. Sauna, sauna. Esperemos que veña algún día fresco. Moitas gracias. Moitas gracias. Nesta segunda parte de, do programa de hoxe contamos con representantes das asociacións juvenis acompáñanos Paula Verao, da Macía de Danova Benvida Paula, a de TV Encantada Tamén nos acompaña Albert Mera, secretario xeral de Galiza Nova Boa tarde Boa tarde Tamén nos acompaña Ares Blanco, militante de Adiante Boa tarde Ares Boa tarde E finalmente acompáñanos Elena Sabel militante de Briga, boa tarde Boa tarde Bueno Para abrir un pouco o debate, a conversa. de saber un pouco a vosa opinión de cales son as principais problemáticas da mocidade nestes momentos. Durante os programas que levamos aquí, pois pues, están saindo moitas problemáticas, o desemprego, a situación económica, a migración, etc. etc. Pero cales son as principais problemáticas na vosa opinión que sufreu a mocidade galega? E tamén en relación con eso, xa que son das organizacións que respostas estades dando a esta situación, cal é a saúde das organizacións juvenis a día, a día de hoxe? Paula. Ben, pois, ainda que por moi repetido non deixa de ser dramático, non entendo que unha das principais problemáticas estaremos todas e todos de acordo e é, é o alto nivel de desemprego, non? De, que acaba máis do 50% da mocidade de galega, é relacionado con iso tamén, aunque outro aspecto é a precariedade, a altísima precariedade laboral. E, en relación con iso, evidentemente, está a, a, inmigración, todas esas milleiros de mozos que saíron dende o de, de ano 2002, da Galiza eh, preguntabas que relación debemos ter ante esa situación tan grave as organizacións juvenis ou as organizacións políticas, despois entendo que falamos de de como se relacionan as organizacións juvenis co, coas políticas en xeral. Eu penso que debemos nos centrar en dar resposta a eses gravísimos problemas en eh, no noso caso que somos organizacións, eh, digamos, independentistas, estamos hoxe falando dunha manifestación independentista, debemos conectar esa necesidade de, de independencia do noso país con esas demandas reais. Independencia para que? Pois para solucionar esta serie de problemas. A min gustaríame destacar entre entre eses que, que todos xa sabemos que, que a mocidade sufrimos de xeito máis agravado as consecuencias da, desta crise de sistema na que nos atopamos, gustaríame destacar, porque me parece totalmente dramático como a os retrocesos nos dereitos da muller están afectando ás mozas de xeito tal que que se están incrementando os casos de violencia de xénero na no que a, mocidade e incluso pues, que empezan a aparecer eses micromachismos non que sempre houbo pero que non se cuestionan, que empeza a tomarse como, como normal, aunque sí que é verdade que hai outra parte da, da mocidade da xente moza que se revela contra iso e hai un movimento feminista que, que debemos seguir impulsando dende as organizacións eh, das que estamos falando. E tamén outro aspecto para destacar, pois antes de rematar e abrirse un pouco o debate todos, pois preocúpame tamén o alto nivel de pobreza infantil que que, ainda que non cadra estrictamente no ámbito da mocidade, si ese serán dentro duns anos a mocidade do futuro. Uh -huh. eh, a pobreza, no caso de Galiza, que a cada 120.000 persoas con pobreza extrema, moitas máis con nivel de pobreza que se pode considerar que están no, no umbral da pobreza, pois preocupame especialmente como vamos dar resposta a iso. Uh -huh. sí, Alberto. Moitos, moitos son os ataques e as problemáticas que estamos a padecer a mocidade galega derivado da crise, pero non só tamén da crise, senón de esas eh, políticas feroces e, e cruéis non? do, do Partido Popular, que xa o, o PSOE anteriormente puxera en práctica, eh, a aplicación desas eh, medidas da ditadura dos, dos mercados, non? Que, que queren é acabar eh, con Galiza, arruinar o, o noso país. Vimos de coñecer eh que finalmente eh se se grava con esa con esa multa do do tax lease a ao noso pobo que supón eh a a sentenza de morte para para o noso naval, cousas que a mellor, pois pues, eh persoas moi novas, eh os estudantes ensino medio mellor ven máis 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 lonxano, pero que é a realidade e que é o os postos de traballo que que este pobo sempre sempre tivo os sectores produtivos o mar o o agro o sector industrial é que está acabando acabando con iso de forma eh decidida e iso que nos falle é expulsarnos a fora da fora da Galiza. Uh -huh. Eh o descaro eh dos gobernantes eh, é inmenso, xa eh non se preocupan en guardar as formas o eh mesmo o presidente da Xunta regala regala maletas aos os estudantes con mellor expediente de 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 Galiza eh, emigrade, aquí non hai, non hai futuro, pois nós, pois nós queremos traballar na terra e, eh, e imos loitar, loitar por iso. En, en ese contexto, non, pois de, de ataques que veñen, eh, esas imposicións desde, desde a Unión Europea, desde a Troika, desde, desde, Madrid, eh, estamos traballando e estamos loitando para, eh, desde, desde abaixo para decidir o noso futuro, para decidir sobre o noso país, O, os nosos recursos para poder para poder vivir por iso eh a soberanía eh é central e en Galiza, no va entendémolo así, e por iso pois tanto na véspera do, do día da patria faremos esa esa manifestación uh -huh. da da mocidade pola soberanía, pola independencia de Galiza e tamén o o día da patria eh estamos traballando arreo para que sexa un éxito, simplemente para poder vivir na nosa terra eh con liberdade e con xustiza. Ares, como ves ti a situación actual da mociada de Galega? Si, non, as problemáticas eh, xa están aquí postas en riba da mesa, xa son máis que coñecidas. A partir dai, o, o que nos queda é pues, eh, xerar os mecanismos que, que, que se xan quende de, de darlle a resposta adecuada a, a tais problemáticas, non? Eh, e iso estamos. Eh, pensamos que, que agora máis que nunca compre eh, pois, pois ofrecer unha, unha alternativa non? unha alternativa a esa, a esa de galega que, que a raíz de, de, de todos estes feroces ataques que se están a potenciar dende, dende o estúpido da crise pois, pois están, están a pois bueno a, a ser cada vez máis conscientes da, de que, de que De, da necesidade de, bueno, de solucións, non? Entón, máis que nunca, pensamos que que, que ese artellamento ten, ten que ser o, o máis conxunto posible. Eh, eh, Comprenos a nos onde as organizacións eh, juvenis, eh, políticas eh, pois, pois artellarmo, artellarmo e nada. Eh, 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 eh Artellar as respostas eh? Artellar as respostas as respostas, efectivamente Elena, como vestía a situación? Bueno. Eh, as principais problemáticas eh, derivadas da brutal ofensiva que España, o capitalismo e o patriarcado están a... Eh, cos que, que nos están a atacar e, da, e a xuventude sofremos ese ataque dun, con especial virulencia, pois creo que xa foron aquí nomeadas entre todas. Mas sí que noto que falta eh, un tema a tratar, que é a, a alta despolitización da, da mocidade da mocidade galega, que é unha tónica xeral, porque as clases dominantes, de facto, esforzanse moito en eh, afogar a rebeldía transformadora que nos é intrínseca como, como xuventude, mas a forte tradición de luita que hai na, que hai na Galiza e crea uns referentes e, ademais, tamén nos crea unha historia e unha continuidade e somos nosas xovens eh, autoorganizadas as que temos que dar ese espazo de intervención a toda esta xuventude que está frustrada, que está eh raivosa, que que ve como os seus están sendo cortados día a día e que quere dar unha resposta contra iso e a veces non ten as ferramentas, non? Entón como decía tamén Ares, pois é o noso deber dar esas dar esas ferramentas. No fundamental concordades na diagnose vamos falar tamén de propostas, de propostas de cara a Mocidade Galega, o próximo 24 de xullo hai unha manifestación, Mocidade Galega polo seu futuro, independencia, non? un pouco pois, eh, ensinando ese futuro ou proponendo a Mocidade deste país eh, que tome ese futuro cunha co, solución política. Eh, nos últimos anos había certas divisións, bueno, eh, inda a día de hoxe hai diferentes organizacións, Eh, como concebides por unha banda ese día da patria e, en segundo lugar, se si considerades que ese acordo que se dá a nivel juvenil podría ser extrapolável a outros ámbitos do nacionalismo galego outros ámbitos políticos. Paula. ¿Otra vez? Ben. Bueno, <laughs> ben, ben comezando por como creemos que debería ser o Día da Patria Pois, dende a nova, eh, lanzamos a proposta Que pase que non fomos quen de materializar este ano De que o Día da Patria mm, se convertise ou tendese a ser ainda máis do que o día da cidadanía organizada do pobo. Mais ben de cara ao sí. 25, digamos. Sí, de cara ao no? 25, de, pero digo que nos parecía que tamén dende a mocidade pois que eso debía ter un carácter tamén a mocidade do 24 nese sentido. Eh, no, eh, vale, a manifestación unitaria parece nos ven en todo o que sexa estas iniciativas están ben, o que pasa que resulta escasa e non o digo polas organizacións que participan e participamos que aínda que a Nova non participa como organización si o fai a súa militancia a título individual porque porque a o que falábamos antes, de ter mecanismos para canalizar toda esa rebeldía e toda esa necesidade de transformar as cousas. Penso que un dos mecanismos é a unidade de acción en problemas concretos. Como se consigue esa unidade de acción? Pois penso que nin é unha suma de siglas, menos nun día determinado, pero que repito que está ben e que nos parece ben o plantexamento de intentar facer unha, unha manifestación conxunta. Pero non é son unha unidade de siglas, nin siquera só unha coalición electoral. Entón, que propostas se me ocorren, isto xa a título individual, que en a Nova ainda non o temos analizado de todo, pero mm, fixéramos o ano pasado, impulsar a sede de mocidade Irmandiña, participar a MNH, participar a ISCA, a participar a xente de Galiza Nova, eh, non o puderamos ampliar máis, non dera tempo, pero había un, unha iniciativa que era o foro da mocidade galega, que quizáis se poderia pensar como lugar onde debater toda, toda a xente moza do ámbito do do nacionalismo, das súas problemáticas e das solucións a estas. De feito, xa ir a un programa bastante interesante, un programa político, porque penso que outra das canalizacións para toda esa rebeldía e para todos esos problemas é ter un programa político, que non é meramente un programa electoral, un programa de goberno, é, tam, é decir, Que, que facer, que as ferramentas que temos agora que a autonomía, pero tamén que faríamos de, de, sermos unha, unha Galiza independente. Penso que aí hai campo para unidade de acción entre todo o ámbito do nacionalismo, uh -huh. que, repito, non é solamente xuntarnos as forzas políticas as distintas islas senón todo o nacionalismo social. E, por así xente eu vexo receptividade para comenzar a facer iso. Home, o día 24 é unha proposta moi concreta, está uh -huh. colocada en termos moi concretos, é extrapolável a outros ámbitos? Uh -huh. Repreguntando un pouco. Agarro que sí, o, sí, o que no? pase que eu digo que me parece escasa no sentido en de que a unidade de acción non é un día nada máis e, e deberíamos pensar en outras maneiras de artellarmos e dar respostas concretas. Alberto, como vesti esta convocatoria? Eh, a convocatoria eh, non son vemos como unha, un sumatorio de, de siglas nin, nin así, non vemoslo como unha aposta de, decidida eh, por xerar pues, unha, unha dinámica de, de traballo conxunto, de eh, aglutinar eh, pues, as organizacións juvenis, aglutinar forzas para, para uns objetivos concretos, que é denunciar a, a situación da mocidade galega que vimos de, de expoñer e plantexar unha alternativa, alternativa que pasa polo, pola soberanía de, de Galiza. Eh, certo é que xa eh que bueno, o, o tempo pasado máis próximo, pois virse compartindo eh espazos necesarios de de loita, como foron as eh folgas estudantis ou eh folgas xerais determinadas un eh, eh, protagonismo da mocidade e moito Como protagonismo da mocidade, o cal tamén eh entro con pouco coa tua pregunta da saúde e das organizacións eh, souvenirs que estando nos conflitos, estando na rúa, a mocidade eh, organizada, organizando a máis mocidade a forma de plantarlle de plantarlles escara, de medrando, nutrindo de de mocidade as, as, organizacións porque o, o O, o que lle gusta o sistema, o que lle gusta o capital e que a mocidade eh, sexa eh, individualista ou, ou se queixe, pero non vai a máis alá. O o problema, o perigo, e aí é cando, cando se lle ponen os pelos de punta e cando nos organizamos e cando nos, nos preparamos para eh, protestar e para reivindicar os nosos dereitos. E eu creo que, que, que esta manifestación do día 24 é unha oportunidade que, ademais, abre, abre tamén eh, as portas a seguir eh, traballando con, eh, conxuntamente, non como un sumatorio de silas, senón como eh, pois unha, unha forma de, de, xuntar, de xuntar forzas non só organizacións eh, xuvenis políticas senón tamén estudantis nacionalistas mm. están tamén nesta e citarlle percorrido nesta, como máis alá do, do propio 24 efectivamente e ademais, bueno, eu creo que, que os tempos van, van nesa, nesa dirección eh, porque, bueno, viuse tamén de, de, de crear e de, y de presentar a iniciativa pola, pola soberanía, Galiza pola pola soberanía que eh, ten un futuro eh, moi prometedor porque facía eh, moita falla e é unha, unha iniciativa social que ten moito, moito camiño para andar e de seguro que terá moitos éxitos em, e xa para rematar eh, por, por comentar que a pluralidade, a diversidade sempre é positiva non vexamos eh, iso como, como negativo, as distintas tradicións eh, das organizacións políticas a, a, a pluralidade é positiva. O que é negativo é que, non, que non se poidan eh, poñer de acordo como eh, pues está, bueno, ao contrario que está sucedendo, ¿no? que si sí nos estamos poñendo, poñendo de acordo e sí si se están dando pasos moi positivos para Galiza. ¿no? Uh -huh. Ares. Sí, circunscribíndome é únicamente ao ámbito juvenil que o que a min me corresponde como militante de aviante eh, pois eh, hai que destacar que, que até agora no, no, bueno, tanto no nacionalismo como no independentismo podemos chamar así galego pois ten, ten existido unha, unha certa atomización no, da, das organizacións juvenis nos últimos anos no, no mapa así da organizativo eh, eh, bueno, cada, cada unha atopábase Pois, iso, dedicándose a, a problemáticas concretas, pero cada unha pola súa conta, coincidindo da, eh, a, algunhas veces nalgúnha problemática, pero sempre era un, un traballo pois, eh, articulado pois, individualmente, cada organización de algún xeito así, eh, pois, pois levou in iniciativas eh, pois, pola súa conta. No? E, eh, e a partir daqui eu creo que, que isto, é dicir, esta iniciativa da, da, manifestación unitaria do día 24, eh, Tería que, que marcar un antes e un despois, non? É dicir, nesa atomización. É dicir, eh, comenzarmos a, a, a actuar conxuntamente en problemáticas concretas, eh, pero eh, a través de pois, unhas estruturas unitarias que, que, que poidan pervivir no tempo, non? ao longo do tempo. Eh, porque a todo agora, o que era as complicacións que, que nos presentaba esta atomización, era que, que era complicado a chegar a moita mocidade mo consciente, é dicir, pois con unha, unha mínima consciencia nacional e de esquerdas, era complicado a chegarla porque presentábanse allí, pois, unha, unha multitud de organizacións xuvenís pois con, con, proxectos políticos moi similares, non? Entón, tomar partido aí, pois, era complicado. Esa mocidade, pois, quedaba de algún xeito desorganizada, facendo parte de, pois de mobilizacións puntuais, pero sen facer un traballo día a día, non? Uh -huh. en, entón o reto que se nos presenta a, a a día de hoxe eu penso que que articular toda esa mocidade pois en en estruturas que que poidan pervivir no tempo, no? e Dicir si, superar ese, esa sopa de siglas. Dicir, ese... es como un bo comezo 24 de xuño de sí, mobilización. Sí, eu, eu penso que que o camiño, si, sí, do camiño que hai que comezar. Uh Despois, un, a, un pouco na liña que comentaba Alberto, sería extrapolable este acordo da mocidade de outros ámbitos, eh, outros ámbitos políticos, eh, outros ámbitos sociais. É certo que son das organizacións juvenis, pero, ao final, organizacións juvenis inseridas na sociedade, con opinións políticas, con análisis, verías extrapolable este acordo de outros ámbitos? Sí, evidentemente, non? Eh... Evidentemente, mm. eh, eh, Nós, no, nos como organización juvenil temos os nosos referentes políticos e eh, penso que, que que así ten que ser, ¿no? pero, pero tamén mantendo, mantendo o, pois, pues, as nosas estruturas autónomas. ¿no? Eu penso que, que a cuestión da, da autoorganización juvenil é, é, moi importante, porque, é dicir, por exemplo... É... Sí. Eh... Ale, te parece, pois, entramos máis a cuestión, a ver, entramos con, bueno. con Helena... Eh, no tomado 24. Sí, como ben decía Ares, que o Movimento Juvenil Galego está atomizado é evidente, aquí somos catro e faltan ainda eh, bastantes voces, mas creo que tampouco debemos analizar esta divisón con unha perspectiva mm, alarmista. Somos organizazóns que representamos proxectos distintos, que ocasionan diverxencias ideolóxicas, eh, diversidade de, de, estrategia, estrategias e de, e de tácticas, embora, en algúns casos, o objetivo poida ser ou parecer eh, bastante semellante entón, eh, efectivamente, con, con eh, unidades de accións como, de, como a do 24, o que temos que criar é eh, un entusiasmo, é unha ilusión para que esa xuventude que, que efectivamente ten esa necesidade de, de organizarse e, e de transformar as cousas, pois se encontre eh, un lugar creo que xa conseguimos que este 24 sexe unha data referencial. Vai ser a primeira movilización unitaria da mocidade independentista. Iso xa conseguimos. Entón, agora, despois de todo ese traballo, que, de ese período de achegas, negociacións, de unión de diversas culturas políticas que en algúns casos eran moi diferentes, pois temos que o suceso é conseguir a, a convocatoria do 24 unitario e non parar a ir. Que, iso, que esa convocatoria sexa a chave que despois nos permita abrir outras portas de máis accións unitarias. Uh -huh. Un pouco na liña do que comentaba agora o Ares, como, como concebides, como vedes as relacións das accións juvenis coa estrutura política, coas organizacións políticas, aquí está des catro organizacións que manexades modelos diferentes, como vedes, que debe de ser autoorganización da mocidade de mo sempre, como debe de, como debe de relacionarse coas políticas. Alberto, mesmo, con que irades? Faría dous planos, non? Por un lado, a necesidade de, de autoorganizar a mocidade. Non, non nos, eh, nos, vai a regalar a, a, os nosos dereitos, non nos van regalar a, a, a soberanía, senón non a conquistamos nos desde Galiza, a organizar a mocidade, a mocidade galega, darlle ferramentas para, para loitar e para reivindicar por un futuro de seu propio. De nada, nada nos traerán desde, desde Madrid, nada nos traerán desde Bruselas, máis que miseria, máis que corrupción e máis que unha voraxine de, de capitalismo eh, que é o que están a facer. Eh, a nosa liberdade imola conquistarnos, por iso a autoorganización da mocidade e o entendémolo como o, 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 camiño para, para a autodeterminación e para, e para a liberdade. Entón, por unha banda, esa é a, a, fortaleza e, a, e as virtudes da, da autoorganización. E por outra, a, a participación, tanto, pues, por exemplo, noso, no, so, no que somos a, a súa organización juvenil, e somos tamén militantes do, do BNG, temos esa eh, doble militancia, e, polo tanto, a, a nosa voz é tamén a dos militantes do do BNG, uhum. eh, somos somos o bloque Galiza Nova e o, e o bloque aí non en a que eh, o noso traballo é juvenil e outro organizamos a mocidade galega non porque moitas veces se pregunta que que vos diferencia do bloque non, non somos o bloque. e, uh -huh. e eh, por outro lado, as relacións co cos movementos sociais, co sindicalismo nacionalista, co con todo con todos os os movimentos de activismo social que está vendo antidesafizamentos, da eh denunciando as persoas estafadas pola pola banca. Eh a mocidade temos que estar neses neses, neses conflitos, temos que estar no cerne dos conflitos porque porque o o que nos xogamos e para defender tamén as os nosos povos, os nosos familiares, os nosos amigos, os nosos pais, os nosos nais, non cantos. Cantos de dos nosos familiares están afectados directamente por estas por Políticos. estas políticas. Eh, e eu creo que as claves para o futuro están aí, autoorganizar e estarnos loitando nos nos conflictos, eh na base e na na sociedade. Uh -huh. O último que di, creo que esa é unha das claves de de calquera organización política ou daquelas que que teñen, digamos, unha autoorganización na parte da sociedade explico agora como é o modelo de ANOVA, que é algo diferente, tampouco moito. Pero si sí me parece unha clave, ademais, que eses movimentos sociais, esa, esa autoorganización da sociedade civil neste momento, por exemplo, no contexto do independentismo que, que nos toca hoxe, pois creo que está amosando unha gran capacidade de innovación, de imaginación, de movilización, ainda que se xa minoritario na sociedade, que non o podemos esquecer que en Galiza as enquisas que se teñen feito amosan que, que disminuiu a conciencia identitaria do noso povo, temos que traballar por por iso, por, porque iso se reverta, pero non podemos esquecelo, que ainda que sexa unha en, en número de xente a movilización do 24, pois que, no, que quedemos contentas e contentos con ela, non esquezamos en que contexto estamos, en que hai que traballar nesa base, enlazando co que dicía antes, que penso que niso estamos de acordo todas e todos. E logo, con respecto á dinámica da mocidade dentro das organizacións, Nos ensaiamos outro modelo en ANOVA, que a verdade é que só leva un ano probándose, pero bueno, explico o que creo que deu de sí neste ano, que, que non existe como tal unha mocidade organizada, unha estructura dentro dunha estructura, senón que eh, a xente moza de ANOVA participa, como tamén pues, o caso de Galiza Nova do OVNGA, participa en P de Igualdade eh, en ANOVA, e eh, ese modelo o que nos deu foi que haxa unha gran... Eh, porcentaxe de xente moza traballando nos organismos de dirección de ANOVA a todos os niveis. Penso que iso é moi positivo. Deulle moitísima visibilización á mocidade, quizáis porque en ANOVA unha parte importante da súa militancia é moza. Pero digo que non temos o modelo de estrutura dentro dunha estrutura, pero sí un grupo de traballo onde, onde falamos das problemáticas específicas da mocidade. De momento, de unhos resultados. Ares, moi brevemente, que tens moi poquinho tempo, un minutinho. Sí, nos pola nosa banda temos, temos outro modelo, nos, por exemplo, a, nosa organización política referencial e FPG, e con eles temos un convenio bilateral de colaboración, non? é dicir, partimos de que somos dúas eh, organizacións en pé de igualdade, eh, unha organización como adiante que, pois, eh, arrexese polos principios de autoorganización juvenil, destaca a importancia da autoorganización juvenil, porque, evidentemente, é dicir, no o capitalismo existe, existe de algún xeito un poder adulto que, que, que de algún xeito discrimina a mocidade, condenando, a, por exemplo, aos postos de, de máxima precariedade e tal, entón, reximonos por ese modelo, non? dicir, eh, un, un modelo co que as dúas partes estamos en permanente diálogo, que nos une son os principios ideolóxicos. Non? Mm -hmm. Elena, para rematar. Claro, o noso tamén é un modelo completamente distinto porque estamos organizadas en movimento, e, e tamén consideramos igual que en adiante co desdobramento entre unha organización juvenil e as organizacións adultas eh, existe porque realmente é necesario, pois é a maneira de garantir que a juventude se autoorganice a marxe dese, dese poder adulto. E, ademais, así tamén se luita dunha maneira específica contra a despolitización que falábamos antes que caracteriza en moitos casos a, a mocidade e entón tamén garante que, sexa, que non sexe un sector esquecido despois da xenda política das organizazóns adultas e, e entón é así como se vai creando a complementaridade e a retroalimentación entre, entre todas. Pois con esa reflexión de Elena Sabel poñemos fin ao programa de hoxe, un programa onde estivemos analizando cal é a situación actual do noso país, cales son as propostas e as políticas e que nos pode deparar o futuro. Tamén estiveron na segunda parte eh, os representantes da Asociación Juvenis, quero darvos as gracias aos catro por estar aquí hoxe. E eh, vos sabedes, isto é Irmandade TV, isto é Televisión por Internet, agardamosvos a semana que ven.